Un momento. Onte que houve unha festa. Ai, Pitusa, que pesada. Mira que yo dixen. Que teima co da limpeza. Pero é que eu non fun. Eu acabo de emerger. Xúroche polos meus difuntos que eu non fun, Pois, se non fuches ti. Eu non fun. Que non fixo? Por donde se atopa... ¿Qué está pasando aquí? ¿Qué está toda esa montaje? Cala a boca, que vas a despertar. É sonámbula. Bueno, pues nese caso eu tamén teño dereito a ir con ela. Ti serás todo o príncipe que queras, pero eu vou converterme no cabaleiro namorado dela. Xa che digo que eu non estou disposto a renunciar a Sabela. Eu tamén estou algo namorado. Un pouco. É ela a que ten que decidir a quen dos dous quere. Entón aceptas a este home seguindo a legislación medieval vixente co permiso da raíña, do rei, do cortello de nobles... Sí. Entón, se alguén ten un impedimento para que esta boda se celebre, que fale agora... Esta boda non se pode celebrar. Creo que vai ser mellor despertala, O que estás facendo é moi egoísta, Lisardo. Estragar o día máis feliz da súa vida. Podías agardar ata mañá. A ti que máis se ten? Mira, co ilusionada que estaba, home. Agora é o príncipe Lou, con este anel, espósote, sin remisión para sempre xa máis. Xa está. Sabela, que che pasa? Ti estás ben? Eu sei que vos opoñíades a nosa boda ao principio, pero agora que está feito, por favor, raíña Pitusa, non vos anoxedes comigo. Estás soñando, Sabela. Veño por ti, Sabela. Ainda que non o demostres, teño razóns para creer que estás toliña por mí. Ti e máis eu xuntos. Ti e máis eu somos continentes separados, nin nos tocamos. Son o teu príncipe, eu fun o que che regalei. Xa está. Por fin. E ti? Deixa a bebida, séntache fatal. Aínda non podes sair, non remataches de facer as túas tarefas. Pensei que podía facelas despois. Mira como está o chan da cociña. Quero velo limpo agora mesmo. E lava a lousa. E despois sacaslle brillo á prata. E aínda tens que recoller os teus apousentos. Xa está ben, Non sabes canto me tardaches. Non sexas bobo, Ramón, só foron 2 semanas. Si, 2 semanas como 2 mares. Non será para tanto. Ademais, aínda non me daches un bico. Quieto. Xa te dixen que este era o peor sitio. Pois vamos a un sitio onde poidamos facelo. Que sei eu, unha fin de semana lonxe daqui, os dous xuntos. Xuntos xa estamos. Vémonos todos os días. Xa sabes o que quero dicir. Sei dunha casiña de turismo rural que ten un palleiro. Ramón, teño que falar contigo. Falar, o que temos é que facelo. Non é iso. Mira, quero que saias... Che, non me gusta ese ton, Ti, quesme ou non meques? Que sí, home, que sí, pero... Pois morro o conto. Josemos agora que estamos na flor da vida. Ai, os papéis esos onde están? Perdón, non sabía nada que estaba dese que vos... Pero si eso vos máis tarde. Ai, Ramón, ai... Xa sabía eu que máis tarde ou máis cedo alguén nos ia pillar. Alá vai, unha vida política tirada pola borda. Toda a miña vida mantendo esta imaxe e agora non se junto. Pois deixemos de ocultalo. Xa estou farto de andar as agachadas, Andaremos na boca de todo o mundo. Teño que falar con ela.
É 19, Curriolo. Aténdeme a min. Que día é hoxe? A ver, ovella. 20. Carliños, ti, cando eras xuiz de Portosás, non sabías no día no que vivía ninguén. E agora vasme dicirte a min que distingues o 20 do 30. Mira, a min tanto me ten o 20 o 30 ou calquera día, porque para min todos os días son positivos, vale? Pero hoxe é día 20. Por qué? Porque é o aniversario de Rosa. Me echa de onto. É o de Rosa. Ela, que é máis aburrido que María Santísima. Marcho que teño que ir a bordo. Abur. Xa. Abur. Hoxe é día 20. Sí, xa cho dixen. A min o aniversario de Rosa non se me esquece nunca. A data do seu nacemento tiña escrito o noso destino. É que a data de nacemento é moi importante, sabes? Porque predetermina moitas cousas na vida. Mira no horóscopo chinés, por exemplo. Si naces tal día, és can. Naces tal día, és porco. Naces tal outro, é rata. Ou na numeroloxía tamén, que emprega a data de nacemento. Unha rata son eu, sabes? Se é 20, é o aniversario da miña boda, meu home. Oh! E que lle regalaches, tía Rosa? Nada. Aló? É que Rosa é tan especial, se lle gustasen as cousas que lle gustan ás demais mulleres. Non, a Rosa é rara de regalar, miña nai. Teño 5 minutos eu para mercarlle un regalo a Lindiña. Que lle merco a Lindiña en 5 minutos, meu home? É calquera cousa. Calquera... Que problema tes? Trapos, perfumes, cremas... Perfumes é unha estupidez, home, regalar perfumes. Pero, Petróleo, se todos os anos lle regalas perfumes, só. Fito, xojas damos, Fito, tranquiliño, xoja. Ai, se Rosa puxera perfumes... O perfume é unha estupidez toda a vida, entendes? Porque... Vai, son de idea que a muller ten que oler o seu natural, o bravío que ten, o que sei, non? E o perfume está demostrado científicamente, meu home, científicamente, que o aquel hormonal vai todo para o carallo. E no camarote xa ten de todo. Pois, música, regalalle un CD. Fito, Lindiña, a muller máis romántica do mundo, un CD cruza má cara en 5 minutos, Fito, Petróleo, atenda, home, nestes casos, cun CD ou cun libro, quedas de maravilla, home, se rompe a cabeza. Sí. Vai, xa sabedes como son as mulleres, non? Ai, sí, con que non rompes moito a cabeza. Claro, porque para iso, entre outras cousas, hai que tela. E vai por todos. Que vaya falta de sensibilidade. Lauriña, eu non quixen dicir eso, creo que... Muller, Laura, tes que recoñecer que ás veces é un pouco difícil saber o que vos gusta, non? Laura, non esteas tan cruzada. Veírate aquí a barra e dime a min que lle merco eu a Lindiña en 5 minutos que teño. Que lle merco eu? Pois, lencería, por exemplo. Lencería de poñere? Roupa interior, sí. Sí, unhas braguiñas. Sí. Home. Ou uns ligeiros. Un bon derbrá. Juan Derbrá, Carliños, é de fulanas. Falalle ti a Lindiña de fulanas, co pasado que ten Lindiña. Home, non máis que le de só. Carlos, como se chaman esas cousas que poñen as mulleres por aquí cando caen en guerra, non sabes? Pero dan noxo oírvos. Pero, Laura, espera. Como se chaman que... Xa non me acordo, como era? Que lle regalo eu, che? Que lle regalo eu? Ai, é que xa non sei que mercarlle, ten de todo. Mercalle sentidiño, anda, que boa falta lle fai. Eu son partidaria de algo práctico, un xersei. Ai, xersei, ten miles de xerseis. E logo sempre anda ca mesma camisa de leñador por o bar adiante. Os homes gustanlle eses aparellos de musculación, non sabes? O que pasa é que son uns mostrencos que non che caben na casa. Eso está ben, unha máquina de musculación. Así rompen o corpo con ela e despois non dan nin chío. Iso é o peor. Vaya, gastan todas as enerxías coas pesas e despois a hora da batalla non dan a talla. Así que estades de aniversario de boda, Belén. Como pasa o tempo? Ai, sí, filla, parece que foi onte. Ai, que lle regalo, a ver que se che ocorre. Unhas zapatillas. Fai unha comida desas que enchen o bandullo, non sabes? Romántica. Vaya, algúns con tal de ter comida do seu gusto xa están contentos. Ai, non sei, Loli, non sei. Algúnha afección que teña Petróleo así Ai, afección, mira, o fútbol e estar aí fantasmeando no bar cos amigos. Mira, é unha masaxe. Unha masaxe? Non, está moi duro. Non, muller, é un aftershave, unha loción para despois do afeitado. É que a verdade, esa que leva está pasadísima. Parecía que levaba Toni Manero en febre do sábado noite. Pero mira, unha cousa, é a única que lle gusta. E por que non lle regalas unha colonia desas que nada máis arrimarte xa chipica de todo? Ai, que colonias usaba o xuís cando era xuís. Daba justo o lilo. É que ben plantado e limpo e ia todos os días... Pitusiña, muller.
Pois a mí sí que me gustaría que me regalaran o que sea un perfume, un vestido, algo femenino para lucilo. A mí sí. Sí, se cadra ou se cae algo. Carlos é tan detallista como ando de aniversario. Ai, felicidades! Pois a min iso de cumprir anos xa non me fai ninguna gracia. Vos ainda os cumprides. Eu desconto xa. Cada un ten os seus. A mí iso tanto me... Eu o que quería era poñerme ben guapa, como seguro que sairemos por aí sear. Ui, a ver se ninguén o saca do carromato. Dixo cho eu. Que Ramón e eu somos... Estamos de boas. Mira, sorprendesme tanto, Saliña, aos teus anos. Bueno, pois queríamos levar con discreción, ocultalo, pero estas cousas pois ocorren. Menos mal que foi tía que nos cachou, porque o amor, nena, nos pode agachar. Non, ó. Así que canto máis reñidos, máis queridos, non? Sí, María, sí. Ramón Couto e Celia Rei quérense de inimigos a amantes furtivos, xa ves. Pero mira, nena, tesme que facer un favor, A ver. Gardame un segredo, vale? Ai, sí, ó. Eu o segredo podo cho guardar. O malo é que vou ter que ir a un balneario, así que me vas ter que dar un aguinaldo. Non hai problema, o que queiras, o que queiras. Celia, que estou de broma. O silencio non ten preso. Gracias, nena. Mais tarde ou máis cedo has de saber, andaremos na boca de todo o mundo, xa sabes. Ai, xa estou vendo os titulares do país. Alcaldesa con demencia senil líase co inimigo político. Corrupción e libertinaxe no Consello de Portosás. Mira, vou ir preparando a conferencia de prensa. Que conferencia? Home, hai que publicar o idilio, ou non é así como funciona a cousa? Unha cousa, María. A ver. Que pasaría se eu non estivese? Vaya, se marchara daqui e fora para outro lado. Pois mira que teríamos algo máis de traballo, pero non pasaría nada. O mellor que outro non ten a mesma opinión, que non sei. Non falo deso. Quero dicir que, bueno, que na circunstancia de que... Ti non me digas máis, non estarás pensando en deixar a Couto xa, porque claro... Diga, non hai quen poida. Men... Querer. Pois claro que a quere. Esas cousas xa non se preguntan, xa caen de seu. Xa. Pois, como che dicía, ese amigo meu está farto de andar con esas señoras agachadas. Xa son algo maduriños e... Non está ben que a xente os vexa por aí como se fosen nenos. E por que non? Como que por qué? Pois porque non. Porque non é punto. Que cousas tes, Melgacho? Unha persoa a certa idade xa ten unha imaxe feita, uns costumes, unha maneira de ver as cousas E dá moito traballo andar disimulando. Non é eso, pero anuncialo así públicamente... Home, tampouco teñen que cantalo na lonxa. Mira, as cousas veñen como veñen e así hai que tomalas. Non, se eu a teoría seina. E o meu amigo supoño que tamén a sabe. Pois xa sabe que non se complique máis e que aplica a teoría. Sabes que tes razón, Melgacho. Veña, vai e dillo. A quen? Pero a quen vai ser, Ramonciño? Ao teu amigo. Xa. E vai, para que se poida editar nesta carpeta, gárdase o EDL, que ven sendo un... Pero si María xa ten despacho. Para que queres gardar nunha carpeta? Non, home, non. María é a ADL, Axente de Desenvolvemento Local. Isto é o EDL, Edition Decision List. Moi ben, faivos moita gracia, non? Pois ide atendendo, que vos tendes que facer a edición de programas. Isto é o software de efectos digitais. Hai un que está caralludo, que é o estroboscopio, que lle chama... Pero que dis dun estorbo no microscopio, pero... E os galácticos que son mirar jamelas por microscopios ou que? Estades moi graciosos hoxe, non? Pois sabedes que vos dixo?
Que me lo ensine a Rita, que eu xa estou farto. No, estou non. Mellor Steven. Steven Spielberg. Boísima, Lois. Se iso vos interesa, eu marcho. A ver, Fito, é que te faz un barullo. Se en vez de estar contando na pizarra nos deixaras ferellar no ordenador aprendíamos máis. Sí, porque hai cabezas que non lle colla a nova tecnoloxía. Pero non te preocupes, que ainda che queremos. Se non atendedes, non fixemos nada, Mira que foi falar, o rei da atención. Quen é a que atende en clase para explicar a ti despois? Foi falar a lista. Eu marcho. Fito, queremos aprender pero xuntos. Pero sabemos que a ti ainda se che fai a picha un lío. Moi ben, que te vas de señorita perfecta, non? Das clases do que non sabes, Laura? Ti é o que non sabe, pero que non sabe de nada. Ti sí que non sabes de nada, Non poñer así, non perda o humor, Fito. Como que non perda o humor? Ai, gracias, Carlos. Que nervios. A ver, ¿qué? Telescópica, Unha cana de pescar telescópica e máis un xogo dos tois. Mas xa sei que a ti non che vai moito iso de pescar nos portos nin nos ríos, non? Pero pensa nos dous sós, nesas calas solitarias, lonxe do mundo, ou pensa tamén na túa xubilación. Pode ser un bo pasatempo, non? Non che gusta? Non sei, esperaba outra cousa, Carlos, que queres? Vaya, como a ti non che gustan os vestidos, nin os potingues, nin esas cousas de mulleres, pois pensei que... Claro que se cadra por iso é que me gustas a mí. Que a min gústame que me traten como unha muller. Porque... Xa, muller, pero ti nunca compras trapos, nin saias, nin pos colgarillos na cara, nin te pintas, nin nada diso. Xa, comprar non compro, pero se mo regalan, igual o pon. Vaya, pois, lo sinto, Eu pensei en regalarche algo práctico, algo que usaras. Xa. Mira, non debería dicircho, pero hai algo máis. Sí, xa sabía eu, Carlos, que... Unha cea especial. Hoxe imos cear fora. Fora? E onde me vas levar? Porque terei que poñerme algo así máis, non? Onde vamos? Aquí fora, Imagina, unha cea especial, ti e máis eu sós, contemplando a máis espectacular posta do sol. Se abro o día, non? Que che parece? Aquí fora, non? A este fora de aquí, non? E a ti eso paréceche unha sea especial. Claro, como nunca saímos sear aquí fora, non? Que seamos aquí fora 3 veces por semana, porque eu non quero máis, que senón, pa ti eso é especial, non? Eso é moi especial. Pois mira, Carliños, non porque non me dá gana, sabes o que che digo? Ademais, hoxe imos sear o mar de Ardora, que xa estou farta, o mar de Ardora, e despois tomar unhas copas ao caos, sabes? Ese que está en Baio, e quero verte fai con pincel, porque xa está ben, Carlos, xa está ben, o día do meu aniversario. Pero Rosa, nin raza, nin carallo, que eu non sei aquí que vai moito vento. Todo o mundo mundial. Detallazo, Sí. Mira, son relaxantes. Como ti sempre estás así un pouco tenso últimamente. Sí, pues, así, a mirar. Son unha alegría, é unha alegría, Claro. porque, vaya, como a tela tú na compostelana no local que dicía outra. O teu gustache, Sí. É unha parvada, É raro, É unha porque parvada. eso de que nas galletas está felicidade, home. É unha... Ti pensas que nas ocurriuse- galletas está felicidade? No, home. Ou que eu non son feliz, papi? É que non sei, pero... Está ben. Ti pensas que eu estou tenso? Home, non, papi, tenso non. Un pouco nervioso, como este así, hiperactivo, tal. Sabes? Nada máis. A ver, darásme un bico de aniversario, a ver se me Ai, pasa sí, todo. papi. Feliz aniversario. Feliz aniversario. Uy. Precioso. Estou emocionado. Mira que regalos máis orixinais. Mira, Fito, mira, o importante non é o regalo, é o detalle, verdade, papi? Hola, O detalle. Hola. todo bien? Hola, Laura. Hola, Laura. Felicidades aos dous, non é o seu vosso aniversario? Sí, gracias. Estamos falando de eso ahora mismo. A ver si se lle ocurre esta noite sacarme a sear para celebrarlo. Pois nós imos á discoteca pola noite. Ai, sí. Vos,
Non sei máis ti, se queres. Fito, quería che pedir desculpas polo de antes. Non me faja rir, que máis? Facíanos gracia e cando che dá esa risa boba que non podes parar de rir e que canto máis queres parar, máis rir. Si, xa sei cal dis. Unha risa como esta, non? De ji, ja, ja. Fito, que estou falando en serio. Vin aquí a pedirche disculpas e a invitarte a sair con nos pola noite. Ai, invitarme vos. Agora xa non tomo decisión, xa son un invitado. Pois que teñades moi boas risas, Que agora parece que todo é divertido. Non vas a ir pola noite? Eu non dixen eso. E a onde vas ir? A ti que che importa? Pois eu vou. Pois vai, quen che impide? Ala, que borriades con Janas. Ei ti. Pero Fito, esa non é maneira de tratar unha moza. Belinda, ti tampouco sabes como me tratou ela a min, Que che teño dito, Fitiño, que che teño dito? Comparar non traballa, comparar nunca traballou na vida, che. E me unha cousa, veuche pedir desculpas, non? Eso é que telo en conta sempre. É que te non conta sempre distino, porque eu tamén... Vaya, non é por incordiale, pero cando che pido eu perdón, ben que máis faz pasar Ai, papito, por favor. Tesme media hora ali comendo merda cos teus... Cando me pides ti perdón. Ai, dende o século pasado. Penso que sí, porque Tá non é rara, o teu ti porto tá de pedir rara perdón, hoxe. papi. Non me digas, tú rara, é que os detalles tampouco que Pero tes é ti que o meu non son os así detalles, como- son os non detallazos. sei, O meu son pa os que me detalles. poña- Mira, vou facer pero que ten 14 que ver? kilos Non- de galletas para ver se atopa Eu felicidade. pensei que O che ia mellor, gustar, eu mira, pensei que che ia gustar. Pacho, Lindiña, ven aquí. Petrolo, menos mal que estás de aniversario. Ti queres que che meta a Fanta na cabeza? Queres que che meta a Fanta na cabeza? Tranquilo, Pololo. Gracias. A ver, que pasa, Ramón? Nada, por qué? Home, chamáchesme para que viñese. Quería che ver, muller. Era eso. Ai, mira, Ramón, calquera día vai me dar un infarto. Quedáramos en vernos, pero en sitios máis discretos. Porque o traballo non é boa cousa. Mira o que nos pasou pola mañá, Menos mal que era María, E esa leva o segredo á tumba, que se chega a ser outra virre. Por moi discretos que sexamos, antes ou despois hase saber. E xa estou farto de andar as agachadas. Chegou a hora de sermos felices, sen importarnos o que dixan os demais. Ramón, contéstame unha pregunta. Que pasaría se eu deixara de ser alcaldesa de Portosás? Pero non hai por que deixar os traballos. Eu non penso deixar os negocios. Falo en serio, falo en serio. Imagina por un momento que a miña carreira política me leva a ocupar postos de máis responsabilidade e teño que ir eu que sei, pois a Santiago ou a Bruxelas ou... Sí, muller, sí, ou a Casa Branca. Non, miña pombiña, o teu sitio está aquí. Ainda temos que facer grandes cousas xuntos. Pero eu non digo agora. Pero o mellor máis adiante vaime ben e chámanme, teño que... Sí, tamén eu podo ter negocios en Australia. E que? Marchamos os dous e listo. Que importa onde nos biquemos? Ou onde fajamos, etcétera. Para o carro, Ramón, que xa sei onde rematan os teus etcéteras. A que agardamos, Elia? Non sei. Así de repente... Ai, sodes uns buguillas. Pero se levamos así unha eternidade, temos que aproveitar o tempo que xa nos queda pouco. Quero que todo o mundo saiba que nos amamos. Todo. O mundo inteiro. Dame tempo. Canto? Tempo, Ramón. O tempo que precise. Non sexas impaciente. Estas cousas precisan o seu tempo. É unha decisión moi importante para min. Teño que darlle voltas. Dame tempo, Ramón. Dame tempo.
Petróleo, dime ti que ten que facer un para pensar como pensan as mulleres. Iso é moi difícil de facer, meu home, iso é prácticamente imposible. E, a máis, ainda que foras capaz, ti nunca ibas saber por onde van sair elas, nunca. Nunca. Xa, pero ti dis que non podemos vivir sen elas, non? Eu non son capaz, eu deso non son capaz. O que che quero dicir é que a muller hai que alegrala, entendes? A muller é moi alegradora, pero nós, como non somos vendados, ás veces nas alegramos, non sei por qué, porque non somos vendados, entendes o que che quero dicir? Sí, vou non collendo, sí. Hai que alegralas, entendes? Hai que alegralas. Entón, se non fas eso, que fas? Es como un machote de Lanzarote, estás todo o día, son un machote de Lanzarote, bum, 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 bum. E non, tampouco che estou dicindo eu, Fito. Fito, tampouco estou dicindo eu que teñes que ceder sempre, que teñes que estar pedindo perdón sempre, non, tampouco. Daquela. O que me ves dicindo É o xogo. É o xogo. Hai que ter o xogo. Xa o entendo, é o xogo, hai que dar xogo aí. Aló? Ei! Laura Lencería, que tal está? Moi ben. Sí, está aquí comigo. Veña, pois pásecho. Veña un biquiño, vémonos, Lauriña. Sí? Hola, sí, estou aquí no bar con Petróleo. Non vou ir, xa cho dixen. Estou moi ben aquí, botando unhas risas con o meu amigo Petróleo. Sí, unhas risas, que? Porque eu tamén me sei rir, sabes? Pois mira, non. Fai o que queiras. Non me importa nadiña. Pois agora o que dis non, ves? Non me apetece ver xoxe. E se cadra mañán tampouco. Non quero que me chames. Ala, que pasedes moi ben. Fito, escoitasme. Fito. ¡Os exceso de decibelios! ¡Que matan mi oído! Flipper, que? Tamén é... Que che regalen
un peixe que parece unha mandarina, pois aínda ten un pase, Pero que che regalen un libro manual de instruccións destes de peixes, que non aparece nin en portugués, Marilín, nin en portugués aparece, porque que non aparece en español pase porque somos a última merda do mundo, pero non aparece nin en portugués. Os mellores descubridores de planetas que houve no mundo, os portugueses. E non aparece. Pero aparece en alemán, en japonés, E a min en tanto me italiano, ten. en danés. Aquí están, apartade. Ramón, ti vai ser o primeiro, veña, colle unha. Teñen boa pinta, fixáchelas ti. Claro, son galletas da fortuna. É que unha receita dun libro de receitas que me regalou Petróleo polo meu aniversario de boda. Que merda, ten aquí, que Non lle merda. como lo premio, Ramonás. Que son galletas da fortuna, Ramón. E levan un papeliño polo medio que fala do teu destino, así que é moi Ramonazo, importante. vas morrer de Ai, contar. cala, papito, cala. Mira, se crees no amor, non o deixes marchar. Home, non acerta moito, non E por que non Por que o dis? Home, porque se cree no... Non sei, Ramón, a última moza que che coñecín foi a miña nai, non? Sí, non. E marchou, e como non teña unha secreta... Tes unha secreta? Eu que vou ter. O Como a único que policía. teño son ganas de que me dean as obras da Praza do Campo. Ai. Mira, papito, esto non funciona, este invento non... Este invento traballa con Marilín. Xa A ver, verás. veña. Marilín, Veña, María, proba. Que como un xogo. Veña. Ti mira, Marilín, bo como os peixes, bo. E non é xogo, non é xogo. Ai, Non é xogo. veña. Isto é científico. Sí. É científico porque é inexplicable. O inexplicable é tan inexplicable que é científico. E non engorda nada. Le, a ver, que di? Que di? Ai. A ver, ó. Pero que faz, María? Tes que lelo. É que senón non ten Non acertou. Ai. Perdón. Ve, papito, non acerta. Esto de onde sacache? Non acerta nada. Que dicía a miña nai Marilín, hai que ter fe, hai que ter esperanza Sí, o sea. e hai que darlle tempo ao tempo. Ai, por favor. Eu collo dúas así o peso como as nécoras. Non. Che, Non, ante papi, todo- non se poden escoller. Ten que ser así, sen mirar. Se mirar. Claro. É unhas como, É fortuna. É unhas como que me repiten un lotazo. Xa veredes, xa, que Qué é? listo él, a ver. ¿Qué sacas? Non vale mirar, non vale Abre, mirar. papi. Exclusivas Varela, lambetadas, probe outra vez. Pero esto es horrible, esto no vale Está para aquí, nada, diabla. papito. Qué desastre. Atende, mira se valen. Flipe! Ataca, non como dun golpe, flipe! Para ahí. ¡Ah, que no me Flipe! queda niña. Ataca aí! María, Ah, María, Flipe. por favor, dime que poñía o teu papeliño. A ver, dillo aí, O meu non puña nada. Dillo aí, dillo aí. Nada. Dillo aí, ó, Non que creo che... nesas boberías. Boberías e de peixe. Hola. Que tal, meu? Hola, ¿qué tal? Hasta luego a todos. Vémonos, Marilín, Hasta veña. luego. Viriato, Vémonos. mira. Queres probar fortuna cunha galleta da fortuna? Que boa pinta teñen. Sí. Anda con ollo que teñen sorpresa, Bueno? Ah, mira. Mundo como los premios, todo el mundo lle quere comer los premios, É xa. o destino, xa hai que lelo. A ver. Que nervio. A ver. A ver, A ver, todo É día, que, a ver. quero, porque é o primeiro día que a fago. O que a segue, consegue. Ves? Esto sí que sobe, xa. Sí. A ver. Sabe ler, O Villato sabe ler. Sí, o sí. Colle outra. Que? Dime que eso é o de María, por favor. Que pon. Un café con leite. Ai, que maldito. Pero que ben o pasei, Oh, tremendo. E pensar que non quería ir a discoteca, oiche? Temos que volver máis veces, Sí. Ois, o que non sabía eu era que se me dase tan ben iso do baile, Viches como me aplaudían todos, Causei sensación. O que máis les gustaba era cando facía iso de... Para un pouco, Carliños, o que me dou a cabeza. Aquela traeche unha aspirina. Que esta noite tens que estar ben. Esta noite? Que vai pasar esta noite? Que volvemos a discoteca. Prometéchesme. Por que pararás de bailar, non? Pero seguir esta noite. Ai, bailar libera o corpo, bailar liberamente, bailar, alixeiro espírito. Ai, Carlos, déixame. Que me dá a cabeza! Veña, pois aquela é unha lenta.
Se crees no amor, non o deixes marchar. Va, va. E fagas caso a estas parvadas. Pero non digas que a frase non ten o seu aquel, Por certo, Celia, eu non podo seguir así. Ramón, tes medo de perderme? Dime a verdade. Pero, muller... E non te achegues, non te achegues. Te achegues. Que farías se eu non estivese? Outra vez con esa historia. Ti non estarás matinando algo, non? Que non, Ramón, que non. Que a túa é unha solicitude máis. E as obras da Praza do Campo axudicaránse de forma democrática. E como ven sendo norma neste Consello, valoraránse todos os dosiers. Onde é, nena? Pero que non pode ser é que veñan os de Cormelle a presentar aquí a solicitude. Toma, xa está. Os cartos de Portosás teñen que ser para Portosás. É el punto. Calquera día dame un patatús. Xa sei que temos que tomar unha decisión, vai, así o sei. Pero necesito tempo, estou confusa. Teño medo de que pase algo que nos separe e que me afaste de... Celia, ti quesme. E ti? Preguntei eu primeiro. E eu despois. Mira, Ramón, estásme poñendo nerviosa, Non me toleas máis que xa teño moitas cosas... Arrea! Ando fina últimamente, non? Perdoade. Aquí tes a avaliación dos de medio ambiente. A mirarei despois. Está algo rara. Por qué? Rara, por qué? Non pensará marchar, non? Para onde, Ramón? Para onde vai marchar el? Ti non me busques, a ver, a ti tens que probar as galletas, porque se non proba as galletas, o que leva unhas galletas son eu. Xa probo, así que falan do futuro, non? Falan do futuro, falan da túa prima, tens que probalas, acabouse. Oiches, é do pasado, quen chía dicir a ti hai 4 anos que unha muller ti aturar tanto tempo, A muller asa, É che boa verdade, che. Tamén hai quen, vaya, que non atopa, que nature. Tamén. Ou quen non quere atopar, Ti sabe o que dicía a miña mestra, dona Teresa Rocamonde? Mais vale quedar para vestir santos que vivir para desvestir borrachos, É a ti que che regalou. Era non o ves? Regaloume un peixiño que parece unha mandarina. Ai, gustouche tanto o regalo que mataches. Está morto o petróleo. Faille aí o boca a boca. Flipper, son papá, Flipper. Que pa? Como lle chamas Flipper ao Chámase como a min, Flipper Puja, levo mesmo a pedir. Algún problema? Pero se Flipper era un canguro non me extraña que Flipper era un delfín, o canguro era Skippy, o canguro era Skippy. É o can Rintintín, pero o peixe segue estando morto, Culpa de Lindiña, che. Culpa de Lindiña por regalar cousas que non son do país. Este peixe non é do país. Ha de ter a culpa Lindiña. A culpa é túa que non sabes coidar as cousas. Pero ti non sabes tanto de peixes, Eu sei de peixes de mar, non sei de peixes de auga da villa, che. Eso lle vou dicir... Xa está. Voulle dicir a Lindiña que o liquidaches ti. Liquidáchelo ti. Valle dicir a verdade, toda a verdade, nada máis que a verdade. Ela non é que o liquidaches ti. Hola, hola, Sabela. Non sabía que estaba acá. Sí. Que che parece o peixiño que Que te regalei? regalo máis original. Verdade que bonito. Precioso, con esas cores tan vivas, Aló. Sí. A min encanta. Sí, mira unha cousa, o peixiño grande que temos no cuarto, É que leva toda a tarde preguntando por ti. Eu hoxe estou dun ole, pasa diante de min. Ai, vai aniversario, Ai, me cago na... Petróleo. Petróleo, ven. A este peixe tense que cambiar de nome. Chámalle Lázaro. Resucitou. Que ti estás vendo que estou vendo? Lázaro. Parecerache mentira, pero non sabe as ganas que teño de volver á discoteca. Que música, que ambientazo, que couso, non? As outras discotecas son así ou esta é especial? Por aí xa andan todas, Que ben o pasei, Que eu non sabía da acción balsámica que pode ter o baile, Mira, estaba ali no medio da pista e sentíame como transportado, non? Como nunha desas danzas primitivas nas que o home toma contacto ca natureza. Dis que non bebeches nada? Nada, fumes para repoñer enerxías e máis nada. Ni fumaches nada, claro. Rafito, que eu deixei o tabaco cando me atopei a mí mesmo. Xa. Xa, que...
Sobre todo non lle digas nada disto da discoteca Rosa, Quero convencela, sabes? Sí. Porque as mulleres non lles podes dicir as cousas así a lixeira, tens que ir sempre pola volta, entende? Fito, tomas algo? Non, eu xa marchaba, Estaba aquí Carlos falándome de agricultura. Sabe o que me dixo? Que non sabe lo ben que o pasou na discoteca onte. Sí, el pasou no ben, sí. Pero primeira e última vez, non faz ridículo diante de todo o mundo. Xa, pero se o pasa ben así, non? Sí. E todo porquiño, e che Jesús a Martiño. Sí, pois non sei que ten de malo que a un lle gusta o baile, non? Cada un pasou ben como máis lle gusta. Ai... E ti que? Ben que podes falar, non? Que ti xe que o pasaches ben onte. Quen eu? Onde, Onde, na discoteca. Se eu onte non fun a discoteca. Non, que non te vin eu como te pegabas o lote con Laura, anda. Con Laura? Sí, veña, non veña xogando agora amores de rapaces, que sodes dos mozos, Ai, Carlos, Espera, Rosa. É que dis que me biches a min con Laura. Sí, señor, con estes dous olliños que van comer os vermes, E dabaslle uns bicazos que van a chover na Habana. Rosa, espera, un momento, E dis que lle gustaba o que eu facía. Se lle gustaba? Pola cara que puña máis co chocolate. E ti, por como te botabas a ela, non quedabas atrás, Ben, eu xa marchaba, que xa é tarde. Está logo, Fito. Ois, que raro está Fito, non? Pasará de algo. Ai, Carliños, ti pensaches na posibilidade de que o que estaba con Laura non fose? A que non? Non, pero eso non pode ser, home, que non, que ten que haber algún erro. Non. Quedáramos que dentro dun mes, máis ou menos. Xa, que teño cousas que mañá non podo marchar así. É un cambio moi importante. Non, que va. Non. A cousa me segue interesando, por suposto que sí, pero é que é todo tan precipitado que aínda son alcaldesa de Portosás. Non, sí. Xa sei que hai maneiras, pero 2 días, como que andí pasado mañán. Intentarei, non, sí. Vale. Non hai problema, non se preocupe, ali estarei. Vale. Pois, ata logo, entón. Adeus. Ai, señor. Hola, Celia. Políticos sempre andan o seu. Que? Como che vai por esta reconcha do mundo? Estou encantadísimo. Penso que por fin atopei o meu sitio, Viriato. A xente é moi agradable. É moi limpa, Casi non me dan traballo. Eu viña a ver a María. Pois penso que agora non está. Debeu sair un momento. Vaya, pois... E ti que tal? Que tal na nómina de Industrias Couto? Supoño que disto bastante ben, non? Sí, ben, xa falaremos un día destes tomando unha cervexa, Se queres agora mesmo. Non. Agora vou esperar un anaco por María. Bueno, supoño que non tardará en vir. Xa sabes como é, así tan cumplidora, tan traballadora. Hasta logo, amigo. Nada, non pasou nada. Nada. Non pasou nada. A miña moza pega o lote co meu mellor amigo e non pasou nada. Para que lle chamas que pasara algo, Laura? Fito, por favor. Mira, non quero nin pensar o que estivestes facendo as miñas costas. Nada, Fito, é que non sei como puido pasar. Era moi fácil dicirme que estaba de xuntos e eu saía do medio. Pero ti sabes o que pode andar dicindo a xente de min, Laura? Que non quito da cabeza. Non sigas, Fito, por favor, pídoche perdón. Mira, non me volvas pedir perdón! Ademais en público, diante de todo o mundo, non? Ola. Home, Lois. Pasa, home, pasa. Deixo o sitio. Fito, eu viñeche pedir algo. Non me pidas nada. Nin ti, nin esa.
Estaredes orgullosos, non? Eso non se lle fai a un amigo. Esos documentos son confidenciais. Que queres? Abelina non estaba. Celia desapareceu de súpeto. Lisardo díxome que... Podo? Non. Necesitaba falar contigo. Estou escoitando. Verás, María, xa non son o mesmo. Quero ser un home honrado e estou disposto a cambiar. Alégrome. Unha sabia decisión. Sí. Comprendo que agora mesmo non me creas, pero... espero que o tempo poñera as cousas no seu sitio. Verás, isto para min é moi importante. Voume quedar a vivir en Portozas. Ajá. É un sitio moi axitado para comezar un... Mira, Viriato, estásme contando unhas cousas que non me interesan. Quero que saibas que estou sinceramente arrepentido, María. Algo máis? Laura! Laura! Laura, que pasa? Laura! Ai. E pensa que lle andamos poñendo os cornos. Eu nunca vira fito así. Estaba, pero moi cabreado. Por un momento pensei que lle ia dar un golpe a Lois. Pero xa verás como é un malentendido, muller, non te preocupes. Eu non ando con Lois, María. Pero era agora xa non me vai a creer nunca. Que sí, saberás como se amaña todo, Laura. Pero vale? é que eu nunca lle faría unha cousa así a Fito. E Lois tampouco. Pero ti crees, é verdade, María? Claro que che creo, Lauriña. E Fito tamén che vai creer, xa verás. Anda, ven para dentro. Ala, muller, ala. Estamos che dicindo nós que come a bandexa inteira? Non. Comes unha que non engorde. Non engorda, pero tan clara estará, Suso. Ou non sabes? Ten un papel no medio, idiota, para. Veña, Celia, que todos comemos xa que nos tocaba. Pois ti papache 5, Ah? Pois a min gustar non che me gustaban moito. O que pasa é que non daba co premio. Che gustare, ovella, Celia, mírame a min, ó. Faino por lindiña, se non o faz por min, faino por lindiña, che. Que non, Adoese. que non me gustan estas cousas, xa o sabedes. Miño. Por que non lle das a galleta ao peixe? Mira como está. Mira, compadre. Durante ben pouco regalo de aniversario, Ui, ó. Outra vez este peixe, che, outra vez, non, Outra vez? Como que outra vez? A logo morríache máis veces, petróleo. Ti cada día estás peor, E logo se lle metemos corrente así de eléctrica como a Bruce Lee, non es? Bruce Lee botaba fora. Flipper. Chamo aí, chamo aí. Botádeme unha mano. Chamo aí. Hola. Ai, Celia, comiu. Hai que ler o papel. Non, marcho que teño moita presa con nós. Celia, leo. Celia, non lle fagas esta... pasa? Que rara está Celia, non? É que Celia foi rara de sempre. O que é raro tamén é o que topei eu hoxe no almacén. É verdade, é verdade. Eu non é curioso. Veña dali, papi. Pero ti sabes o que atopei eu hoxe por... Pasa diante de mí. Tesme dun mole lindiña, eso non se lle fai a ninguén. Pero ti... Que foi o que topou no almacén? Non vai querer falar comigo. Laura, ti e máis Lois bicastes vos. Tes que desculparte ti. Sí, pero foi un bico sen... Vaya, sen pensalo. Estábamos tan preto un do outro que... Laura, non lle busques explicacións. Ocorriu sen máis, xa está. Explicas tamén as cousas que xa me sinto mellor. Vou falar con Fito. Pero non o fagas hoxe. Agora vai para casa, pénsao, e mañán xa falarás. De momento as cousas están moi quentes. Gracias, María. Hola.
A ver, aplicámoslle o segredo de confesión ou deixámolo en puro cotilleo? Non tomes a broma. Se non o digo, rebento, nena. E logo? Marcho de Portosás. Marchas? Marchas de fin de semana con Couto? Non. Non? Por máis tempo. É posible que non volva. Faz ben. Faz ben. Eu sempre pensei que tiñes que descansar. Vou deixar a alcaldía. Vou ser a presidenta da Comisión Técnica para o aproveitamento dos recursos costeiros. Se lle vas ser a presidenta da Cotarco? Sí, ese cargo coa presidencia das SSM é incompatible coa alcaldía. Pero esa non é a comisión da que falamos o ano pasado. Sí. É esa, non? Sí. Pero é unha das claves do progreso do sector nos próximos anos. Xa o sei. Por iso non puiden dicir que non, pero non sei. A verdade é que non Pero eso é unha notición, Celia. Ti sabes canta xente pagaría millóns por estar aí? Sí, pero teño que ir vivir para Santiago, nena. Deixar Portosás, toda a xente daqui, a miña vida, e está Ramón. Non sei como dicirlle porque vai tomar por onde non é, xa sabes. Sí. Non sei, creo que foi unha decisión pouco acertada. Ainda podo rexeitar a oferta. Estou a tempo. Non, Celia, que nin se che pase pola cabeza. Mira, aquí ti xa subiches todo o que había subir. E ti vales para iso e para moito máis. Gracias, nena. Gracias. Tens que perdoar, Fito. Eu sempre falo a lixeira, xa me coñeces, non? Pero existe a posibilidade de que non houvese ningún bico, Xa, pero ti víchelo. Xa, home, pero tamén bailei, Mira, eu agora son un home moi libre, Fito. Por iso cambiei de vida, entendes? Agora deixo que a imaginación vaya por diante da razón. E quen che di que non imaginei todo? Tamén pensei que eras ti e máis era Lois. Pero, Carlos, se me deixaches que non beberas nada de alcohol, E non bebo. Eu só vin que estaba moi preto, pero non podería asegurar que houvese ningún bico ou tocamento extraño, que sei. Xa. Xo dilo para animarme, non? Tivo que haber algo, porque nin sequera foi capaz de dejalo cando eu botei a bronca. Pasáteste con ela. E con Lois. Ai, Fito. Tens que falar con ela, deixa que te explique. Sé un home. Ás veces non quero ser, É moi duro ser un home. Deume as pernas, os ollos e nada. El quere que volvamos outra vez á discoteca. Pa facelo ridículo? Non, Pois ten conta que os hippies empesan por aí e acaban facendo danzas nocturnas ao redor dunha fogueira. E cantando para que non durmas. É que pasei vergonza. É claro, el nin se dá conta de que fai o ridículo. Que se vai dar de conta se pensa que é a reencarnación de outra volta, Pois prova ti tamén a facelo indio. Sí. Acabar os dous metidos no manicomio con caravana e todo. Non, muller, non. A ti ben se che ve que estás ben da cabeza. E total, do que me serve? Hola. Hola. Mira, Loli. Onde está a comida para peixes? No mar. Onde vai estar? Muller, para peixes de peixeira. É que ao final merqueille unha petróleo. Que pasa que se non é por min, non lle dá de comer? Non, se non é por ti, nada de nada. Home, nada de nada non. Sabes o que lle fai? Cántalle. Tamén a mí me encantan. Ah, encántanche. Que me cantan? Quen os peixes? Non, que lle canta Carlos. Ponte quieto, Susi, A que ver, revive. alegría, alegría. Revive, dígocho eu. A ver ese ánimo. Flipper. Nada, non hai nada que facer. O único, chamar ao crejo ou mercar outro. Que non morriu, non morriu. É así, el, non morriu. Morrer non morrería, pero respirar tampouco respira. Así que é mellor meterlle o fibrilador aí para que lle forule o corazón outra vez e ya vai ao sangue. Vai fibrilar a casa de María Santísima. O conto deste bicho... Isto funciona, Anda frenético, logo para e logo volve a andar frenético de bola. Funciona isto, Non ves como funciona? A ver, deixádeme en paz. Flipper. Que?
Este chintófano non tiña un libro de instruccións. Tiña, pero eu non sei alemán. Ti sabes alemán? O máis parecido ao noso é o alemán. Claro, non haberá ninguén en Porto Sás que... Dime ti que que... leo alemán. Pois dime ti, é que tadesme rompendo... Carlos sabe alemán. Home, tamén. Claro. Aquí estamos na horta, non vemos as versas tamén. A máis é el, sempre, o que sempre está cos turistas cando veñen por aí abaixo. É máis cando collemos nosa pinta. A 5 da mañá acabamos falando alemán. Ó, rapaces. Ei! Petrole, ponme unha infusión medio limón. Falla unha infusión aí, corriol, veña, boa. Teño unhas maniotas tremendas. E a cabeza como un bombo de tomiño, eches. Pois, Podo coller unha destas? Colle as que quieras. Pois si, Loli. É un posto moi importante e aseteiro. Dinlle moitas voltas, pero creo que oportunidades como esta non se presentan todos os días. Así que vou ser a presidenta da Cotarco. Non sei, a min súame como a medicina. Como dis que é? Cotarro? Non, Cotarco. Comisión Técnica pro Aproveitamento dos Recursos Costeiros. Pois eso, ti aproveitao todo. E vou ter que deixar de ser alcaldesa de Porto Sás. Iso é de menos. Jardamos o posto ata que volvas. Non sei. Vou vivir en Santiago, coñecer outra xente, cambiar de vida. E de vir algunha vez aquí. Visitarvos. Santiago está aí ao lado, tampouco marcho para Australia. Pero é un cambio de vida. E teño que facer o traslado en 2 días. E hai tanto que amañar, tantas cousas. Ti polo super non te preocupes, Sabes que quedan boas mans. Non sei, pensaban traspasalo ou... Pechalo non. Ti imagina que te casas do cotarro ese... Cotarco. Bueno, é que volves nuns días. Non sei. Teño tan pouco tempo para arranxalo todo. Mira, Loli, vasme facer un favor, sí? Gárdamo o segredo, De momento non quero que se saiba. E, bueno, quero que algunha xente o saiba por mí, non por outros. Entendes? Claro. Bueno, pois non digas nada. Xo farei o oficial mañá ou pasado. Este é un asunto moi delicado. E teño pouco tempo para amañar todo, entendes? Podo confiar en ti, verdade que sí? Oféndesme, Celia. Ti ben sabes que eu son unha tumba. Bueno, pois, marcho, que teño moito que facer. Vai tranquila. Gracias, Chiruca, hola. Que faz, muller? Bueno, teño algo moi importante que dicirche, Sí. Non fai falta que veñas, non. Escoita, tesme que prometer que non vais sair daqui, O resultado final podemos comprimilo ocupando menos espacio. Desta maneira, podemos facer reportaxes pequenas, moi rápidas, pero sen ter que utilizar cintas. E ben, isto é todo. Mañán irémolo manexando para que vayas vendo. É moi interesante, Fito. E a verdade é que te explicas moi ben. Xa, hai outros que non opinan o mesmo. Eu exactamente non sei o que pasou. Vaya, o que lles pasou, pero... Ti crees de verdade que Laura e Lois... A mí custame crelo un pouco. Xa, pero ti víchelos, non? Víunos todo o mundo, menos eu, o parviño da vila. Si, é certo, vin como se daban un bico. Pero na discoteca está todo escuro. E se cada só foi un bico na cara. Cantas veces nos demos bicos entre nos na cara? Sí. Mira. Precioso. Pero que proxectado tiñas, non? Laura, non é o que pensas. Non, eu non penso nada. Xa teño quen pense por min. Laura. A ver se vai ser verdade que o surrealismo existe. Así que agora xa o sabes todo. Marcho daqui e dentro dunhas horas, como a quen di. Vaites. A presidenta do Cotarro. Sí, home, sí. Entendo que esteas cabreado por non dicircho antes, pero pensei que tiña máis tempo. Contaba incorporarme dentro dun mes e preparar todo isto con máis calma, pero avisaron mai un pouco. Entendo que non esteas de acordo coas prioridades que teño eu, pero é que... Celia, estou orgulloso de ti. Que? Que fixeche lo que tiñas que facer. Traballaches duro e aí tes a recompensa. Ramón, pero ti sabes lo que significa isto? Perfectamente. E alégrome por ti. Teño que ir vivir a outro sitio.
A Santiago, aí ao lado. Todo así, tan rápido que non temos tempo nin de pasar esa fin de semana que tanto desexábamos. Muller, fins de semana hai moitas. E a presidencia só xa van ofrecer unha vez na vida. Ramón, falas en serio? Nunca falei máis en serio. Ademais, xa tiña pensado facer os negocios en Santiago. E se ti queres, podémonos ver. Claro que quero. Ponos firmes a todos, Celia. Que saiban quen é a pantera de Portosás. Ramón, non sei que dicir. Non digas nada. Ademais, en Santiago seguro que hai hotéis deses que teñen camas de auga. Entón estou de acordo. En que? Eu non ocultar o noso por máis tempo. Estás segura? Non se fale máis. Adiante e que sexa o que Deus queira. Entón, en teoría, podo che dar un bico. En teoría, e máis na práctica. Ai, Conchiño, sabe lo peso que me quitas de enriba. Que? Como te sientes? Na gloria, presidenta. Na gloria. Por tanto, é importante cambiar periódicamente 2/3 da auga do acuario. Os tercios non son os da cervexa. Tes 2 baldeiras de lió. Corriol, o libro xa burra María Santísima, tate caladiño. A ver, existen varios tipos de acuarios que pasamos a enumerar. Non enumeres nada, vai directamente ao peixe dunha vez. Paciencia, petróleo. Prefiro empezar desde o principio e non vai ser que perdamos algo importante do mantemento. Se cadra morreuche por non facer o mantemento axeitado. O peixiño ainda ten o sentido que non morriu. Debe de estar pensando se morre ou non morre. Eu creo que está esperando por don Benedicto. Alá. O cura de Brantoas. Alá, xa de morrer o animal quererá morrer como é debido. Traduce como é debido, fai o favor, Carlos, que non temos todo o día. Vai. Existen varios tipos de acuarios, xa o liches. O peixe. Os acuarios de... Esta palabra non la entendo. Salta a palabra esa. Non, vou ata a caravana que teño ali un diccionario. Onde vas, meu home? Onde vas con tanta presa? Que vou a caravana, porque... Espera. Está quente. Como vai estar quente? Está prácticamente morrendo, meu home. Está quente a auga. Este tipo de peixes son de auga fría. Anda, desenchufa isto antes de nada. E trae un pouco de xeo. Pero que é? Un cubo libre isto? Trae un pouco de xeo para enfriar a auga. E botamos un pouco máis de limón tamén. Isto pasa por non preguntarlle antes a Santiago, patrón. Non pasa nada. Este ten como unha especie... É como unha especie de lipotimia, pero de peixes. Nun par de minutos a estar ben, xa verás. Manda carallo, Había que discurrir ben pouco, Non sei que... Hola, prenda, está todo o mundo entusiasmado co peixe. No, me parece un pesebre esto. Que tal, guapo? É demasiado. Que tal? O peixiño este É moito. Verdade que relaxa, mira, ai, pobriño. Mira, traiolle comida, porque senón comer con comida, el nada. Que morremos todos de fame. Se non traes ti de comer, comadre. Gustalle o xelo, meu home. Ves, papi. Se non é por ti, comadre, morremos todos de fame. Come. Ai, hola. Que tal? Eu xa marchaba, pero polo que vexo acabas de fregar, non? Nada, non te preocupes. Permítesme un segundiño. Sí. De que se trata? Pois verás. Viriato é moi amigo meu. É unha boa persoa, un bo tipo, de veras. E todos nos equivocamos algunha vez. Sí, Lisardo. Gracias por intentalo, pero... Polo que vexo, ti tamén és amigo del. Non cometerá outro erro. Está moi arrepentido de todo. Podesme creer. Gracias outra vez, Lisardo.
pero é unha historia da que non quero falar. Entendo. Entendo perfectamente. De calquera maneira, vémonos mañán. Lizardo é unha boa persoa. Por certo, Ramón, queres saber o que pon a miña galleta da fortuna? Debeso por sabelo. Ai, a túa non fui moi acertada. Oh. Se crees no amor, non o deixes marchar. Eu non penso deixalo marchar. Queremos estar algo separados, non? Non opino igual. Penso que nunca estivemos tan cerca un do outro. Ai, cando tes razón hai que darche. Nunca tan cerca. E que di a túa galleta? Queres sabelo? Sí? Mira. O que non arrisca, non gaña. Oh. E hoxe gañei por partida dobre. Quero a esta muller, que pasa? Ai, Monchiña. Sempre será a miña pantera. Ai,